Na fábrica de Masó estou deixándome a vida, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. De tanto empacar anchoa, traio as mansiñas perdidas, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. El ponse moi colorado, leva unha hora chillando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. Empacar, escunchar, dar servizo, rascar, rapar, son unha das labores que facían as nosas avoas nas conserveiras da vila de Cangas. A que máis destacou foi Masó, a que vemos ao fondo. Tamén estaba Darbones na garita e donde está agora Frigoríficos estaba as naves de Cervera. As nosas avoas traballaron dende moi novas nas conserveiras, coa idade que temos nós agora. Deixaron moitas horas das súas vidas nas conserveiras e o que hoxe somos debémosllo a elas. Algunhas das conserveiras que aínda siguen en pé son a de Arbones na Garita e onde agora está Habana estaba de Legarda. Había pouquiño que comer e pasábamos fame. Tanto pasaban fame os pais como pasaban fame os fillos. E cando mirabas un cachiño pola Pascua, un cachiño de roscón nun rapaz, caía a baba. Pois mira, meu pai era mariñeiro. E miña nai toda viña na casa, pero cando viñeron os fillos tamén foi a traballar. Aldeiña de San Pedro, aldeiña de San Pedro, dende lonxe pares vila, tes unha flor na entrada e un carabel na salida, e un carabel na salida ai la lelo, ai la lalo. As nosas avoas comenzaron a traballar con 12, 13 anos en fábricas como as de Eiroa e Legarda. Viñan de pobos e lugares veciños de Cangas como dende San Pedro, San Roque e o Castelo, ata a beira do mar, donde se situaban as conserveiras. Daquela, nos anos 50, aínda teñen andado descalzas. Eu recordo ir na casa que a miña bisavoa, o pai, lle fixeron as zocas de madeira para poder ir traballar. Íbamos descalciñas pa Masó, anduvemos descalzas bastante. Despois, máis tarde, xa levábamos os soques. Pola calle Real facíamos un ruido, mi madre, cos soques a traballar. Chegábamos alá cansados de tanto soque, de tanto ruido. Rosiña anda descalza, Rosiña porque quería. Rosiña anda descalza, Rosiña porque quería. Ao pé do mar había moitas conserveiras. O que hoxe é a avenida de Bueu Montero Ríos, antes estaba ateigado delas. A miña avoa comezou a traballar na de Eiroa, o donde está a rúa Fomento, e unha compañeira súa na de Legarda. Empezaron dando servizo, é dicir, axudando ás máis veteranas. Pois nada, que con 13 aniños mamá díxome a Pentina: tes que ir a traballar, filliña, porque o que trai teu pai pola porta pa dentro era tamén era un pulpeiro, e iba ao bonito cando era na cosecha do bonito. Pois o primer traballiño levou miña nai pa unha fábrica que había alí no Forte, se chama Forte, que era cerca de Rodeira. E fun con ela a dar servicio, tirar parrillas, poñer parrillas. Que outra cousa non sabía facer, nin era pouquiña xente tamén que había. Fun a dar servicio, a despois un ano e pico, así. Despois entonces xa fun unha rapaciña que xa tiña os 14 anos e fun a pedir sitio a Masó. Traballei en Eiroa, onde é hoxe a calle Fomento. E aos 14 anos marchei pa Masó. Na do Bobo aquilo era unha esclavitud, a verdad. Estábamos todas molladiñas, ca barriga mollada, pingandiño, de moura e todo. Aquilo era moito. Na de conservero eu traballei moi pouquiño. Na de Ignacio xa traballei ben. Xa traballei dando servicio, pero moi ben, todo limpiño, todo ben, moi ben. Sí. Eu solo traballei na de Masó. Con 14 anos, moitas mulleres empezaron a traballar na factoría conserveira de Masó. Porque era a idade na que xa as podían asegurar. Era alá polo ano 1945. Ves, Alba? Aquí estaban as oficinas onde lles tomaban os datos para logo contratalas. Isto que me dis coincide co que lle escoitei a miña veciña, que de boca en boca circulaban a noticia de que necesitaban xente na de Masó, e daquela viñan as rapazas a solicitar emprego. Pois despois fun pa Masó, aos 14 anos, oíamos dicir que facían sitios para ir a traballar, entonces fomos unhas cuantas e fixemos sitio, éramos cinco. Nós fomos a pedir sitio, fomos alí á ventanilla que nos dixeran que era Eugenio, foi o que nos preparou os papeles, todo ese Eugenio. Os anos que tiñas, dábase todo, filla de quen eres, sí, os irmáns que erades, todo, como se fora un carné de identidade, sí, vamos, que sí. Despois marchamos pa casiña contentísimas, <laughs> porque nos dixera que sí, que se nos mandarían recado, tardarían 15 días mandando recado para ir a traballar xa. E xa fomos traballar seguido. Estas rapazas comenzaban a súa andaina laboral dando servizo, axudando ás mulleres veteranas, traían peixe para poder empacar, estropallos para rascar a anchoa, panos para secala, aceite para botar nas latas, facían horas extras, velaban noites. Como nos gustaban tanto traballar, éramos traballadoriñas, claro que éramos traballadoriñas, e os encargados que nos miraban, pois xa sabían tamén. Entonces, antes de empezar a xente a traballar pola mañá, íbamos unha hora antes a colocar todos os platos e a poñer as mesas listiñas cos platos cheos de peixe, de anchoas. A rede, o peixe todo, todo o servicio que facía falta, as tinas, todo o que facía falta. E despois cando entraba a xentiña, a xente toda, cando pitaba o pito entraba pa entrar a xente, xa tiñan todo colocadiño alí, nas mesas. Daquela, que nos conte Maruja o que era dar servizo. De rapazas ao entrar, como non sabíamos facer outra cousa, poñíanos a dar servicio. Dar servicio, traballando na anchoa, era botar o peixe nos platos, botar o estropajo na mesa. E despois hai que retirar o estropajo sucio e ir a lavalo e ir a botar outro limpio. E volver a encher os platos de peixe. Ese servicio. E despois hai que había que barrer todo, había que limpiar todo. Nena, chamábante. Nena, ou chamábanche por o nombre, pero máis ben chamábanche nena sempre. Dame servicio. Levábaslle trapos, levábaslle os paños, vaia, levábaslle as latas, o que lle fixera falta, o peixe, o estropajo, o que lle fixera aceite, o que lle fixera falta. Agora Argentina, cóntanos, tío, que era traer os panos de secar. Cando terminábamos de rascar as anchoas e de cortarlle a barbilla e todo iso, abríamos e tiñamos que ter os paños pa poñelas alí e pa que tuveran sequiñas, porque as anchoas si tiñan que ir moi sequiñas pas latas, ou pas latas ou por latón, po que fora, depende do que che puxeran os encargados. Entonces, cando non tiñas paños! Veña paños. E ti, dalle tiqui, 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 tiqui. Chegaban a traballar, tiñan os platillos todos cheos alí. Empezabas rascar. A rascar contra o covid, a rascar o pescado e todo. E veña, enseguida acababan o plato, pa que puxeran outro, cando se acababa o plato, chamaban peix, peix. Entón, despois, claro, os pañiños todos secos, empacaban. Unha fila, outra fila, outra fila, outra fila, outra fila. Ao chegar así a mitad pedían aceite. E xa había que estar moi atento a prepararlle o aceite, que non podían estar parados ni un segundo senón xa a prima esa, ese marrán que chamamos nós, xa non funcionaba. Xa, o tempo era ouro. Sempre estaban pedindo aceite, panos, peixe, estropallo... Habería moito ruido. Jaleo de a xente, non, non facía jaleo a xente. No. Ás veces xa nos encargados non se enteraban. No. No, pois se enteraban os encargados, xa che berraban a ti que estabas a dar servicio, que dabas servicio a xente. O único ruido que había na fábrica era das máquinas. As máquinas de arriba, maquinarias todas. E había moitas máquinas. E as latas facían moito ruido, rodón, rodón, As latas a baixar, porque baixaban por eles a cortar arriba. Tamén cantábase. Bueno. Había ruido nese sentido que non quería Bueno. que estuveras charlando ni nada, non? Cantábase hasta certo punto. Sí, claro. Pa cantar tiña que ser de noite, porque de día non cantabas. A Argentina gustáballe moito. A mí gustábame moito traballar na anchoa. Como vos chegaba a anchoa? Empacábase en barriles, se les dicir, porque non iba. A anchoa non iba a bruto, iba ben colocadiña, toda ben colocadiña, unha vira, vella sal, outra vira, hasta chegar hasta arriba ao barril. Entón, aquel tiempo de proceso de curación, estaba nun sitio apartado, e cando estaba curado, viña pa dentro da empresa a traballala. E unha vez na mesa, que facíades co peixe? Había que rascala, e despois cando dicía, ala, vera, hai que ir xa traballando este peixe pa empacalo. Había que cortar a barbilla, abrir, e poñer en pañiños todo pa secala ben a anchoa e despois empacala. En latóns, depende como quixera a empresa, ou ben latas ou ben latóns. Ás veces, unhas axudaban ás outras, non si? Bueno, porque ao mellor algunha persona non somos todos iguales, se queda un moi atrás, entonces se a ti che sobran latas, pois camufladamente pasábas a aquela persona. Que sucedía cando non saía ben o traballo? Pois, se non valías para estar na mesa, non te querían na mesa, eh? No. Traballar chopes. E que era un chope? Pois un chope, por exemplo, cando vas mándante a venga a encabezar nas parrillas é bonito. É un chopazo, ese era un chope, era un chopazo sucio e traballar moitísimo, porque chegabas a casa reventado. Había unha festa, e eu quería ir á festa co meu novio. Entonces collín e salín, a xente velou e eu salín. Entón Herminio colleu e todo pillou o encargado, pescoume e díxome: "A onde vas?" E díxenlle eu teño que salir agora. E dime: "Non podes salir." E dixen: "Eu teño que salir agora." E non me dixo nada, deixoume salir. Deixoume salir no outro día, ao entrar, chope, a descabezar bonito. Vou entráballe por un lado, era o mismo que lle entrara por a chiminea, que lle entrara por arriba por donde por onde fora. E a min sempre me pescaba aos peores sitios. A embalás, a botar parrillas, aos peores chopes que había, chupaba eu, durante 15 días. Ese era o castigo que nos deu. Durante 15 días, chope seguido. A escabezar bonito. Tuven 8 días coas manciñas desfeitas hasta aquí arriba. Sí, porque ao meterlle a cabeza, a cabeza fora. Sí, as jallas que tiña, as mans desfeitas. Traballabades máis rápido para facer os cartos, non era así? Sí, no, chamábanlle marrajo. Chamábanlle marrajo, pero o marrajo tanto era na anchoa, como era na sardiña, como era en toda. Todos tiña prima, todos Todo tiña prima. Sí. Seguido sin parar, sí. Además apuraban tanto, eran... Porque había un tope, no? Dici, había que chegar a tantas latas pa chegar a aquela prima. Entonces ti dabas ca aquela ansia de chegar, e se moito te sobraba algo, aínda lle dabas á compañeira que ao mellor iba a máis atrasada que ti. Entonces, cando terminabas pola tarde e ibas a picar o cartón no reloj aquel, a fichero, xa tiña esa tiriña, unha tiriña blanquiña colgada alí, cando ganache de marrajo aquel día. Despois de procesar o peixe, metíano en latas, é dicir, empacaban. Tamén empacaban mexillóns, berberechos. Pois mira, van empacar a sardiña, iban as parrillas por unha circular, unha mesa que chamaban circular, e iban as parrillas todas colocadas así por medio da... Era unha máquina que estaban sacando as parrillas libres, e outra chavaliña ao lado colocando as cheas, pero a circular non estaba parada nunca, que andaba sempre seguido. E na esquiniña da mesa había unha chavala sacando as parrillas libres que a xente ya se liberaba a vaciar xa no empaque. E outra colocando as cheas na mesma esquina. Unha saca libre aquí e outra enche alí. E sempre estaban servidos co esa circular, sempre estaban servidos. O fundamento da circular era unha máquina, no? Entonces esa máquina facía rodar sempre, ron, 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 sempre, ron, sempre ron, sin parar. ron, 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 ron. E ti o que necesitabas xa te traía a máquina. Xa te traía a máquina. E tiña que coller a parrilla e baixala así, enganchala nos ganchos que había. Entón cortáballe o pico da cabeza e picáballe o rabo e puñase encima da mesa. E facendo un montiño así de peixe limpio, entón empacaba, metía na lata. E na lata facía un plato de latas, e que el plato de latas viña apuntado, era apuntáballo. E ti tiñas que botalo outra vez arriba da mesa, mesma circular, botar o plato. Cheo arriba de latas, e baixar outro vacío e volver a empacar. E o mexillón collíase, había que no, eu desgraneino e empaqueino tamén. Desgranalo, collíase a cuncha, sacábaslle a barba que ten, e metíalo nunhas bandexas que había, e era así. E despois ao empacalo, era o mismo, por a circular, baixabas a bandexa, empacabas, e despois botabas arriba outra vez. E o mexillón tiña que ir coa cara máis bonita por abaixo, porque se lle das volta á lata, ese dá a cara bonita por arriba. E por arriba iba o máis aquelado, non? O sea, non iba desfeito nin nada, pero o máis feo. Aquí, no interior da fábrica, traballaba a miña tía Maruja nas máquinas de cierre, porque logo de empacar o peixe había que pechar as latas. A máquina de cierre, pois, había que ter moito cuidado cas latas que fueran ben, a que se entraran ben, pero tiñas que ter a máquina con tapas. Había un aparato que metías un montón de tapas e se de alto. Entonces xa pasar a lata, e xa iba, xa aceitaba a lata, a máquina se aceitaba, tapaba e cerraba ao mesmo tempo. Tiñas que ter moito cuidado, que fueran as latas con aceite, e que fuera a tapa ben, centrada na lata, e que cerrara. E despois as latas cerradas pasaban unha lavadora, e a lavadora xa caían dentro dun carro as latas. O tipo de envase evolucionou co tempo. Ao principio era de follalata, logo cambiouse a aluminio. O sea, a produción de conserva ten unha evolución. Tamén a lata non é a mesma de que tiñamos aí 30 anos ou 40 anos que a que temos na actualidade. Vemos, por exemplo, esta e vemos o cambio, a forma, incluso a distribución dos colores, das cores, que é completamente diferente. Inda aunque as dúas teñen a mesma técnica de construcción, que é un corpo soldado por un extremo e unha tapa tamén soldada completamente pegada a ela, que é no que no argot da conserva dicimos de colaxe, pegada. O paso siguiente, que é a lata embutida. Esta lata xa non ten esa parte soldada, sale do propio desarrollo, someter a plancha, a plancha de ferro, a plancha de hoja de lata, sometela á presión do troquel, sale a forma da lata sin necesidade de facerlle ningunha soldadura. Con isto que se consigue eliminar o plomo do contacto co produto alimenticio. As latas están listas. O seguinte paso é preparar os pedidos. Estabas en expedicións, non si, avoa? Si, estaba en expedicións. Entrábamos, ao frente están os ficheros, collíamos o cartón, fichábamos, pasábamolo pa outra parte e ao puesto de traballo. Alí nos tiñan unhas mesas preparadas coas latas todas, ou ben pa etiquetar, pa estuchar, e logo dábannos os pedidos e tiñamos que facer as marcas tiñamos unha máquina, como un reloj, facíamos as marcas e logo cos pedidos marcábamolas as cantidades pos compradores, pa quen eran. Logo había que repasalo todo. Eu era encargada de facer as marcas e nunha ocasión pois fixen mal. En vez de facer chipirones sin su tinta, puxen chimpirones en su tinta. Cando os señores que cargaban o balandro xa estaban no balandro, se deron conta. Hubo que sacar todas po muelle, rascalas todas e volvelas a marcar. E a min como castigo me mandaron outra vez facer a marca outra vez. E sin proba ningunha, a ver como me salía facer a etiqueta. E me saliu ben, non me berraron, non me castigaron, non pasou nada. O que pasa que despois, durante moitos anos, fun a chica de los chimpirones. Mociñas a la derriba, con que peinade lo pelo. Mociñas a la derriba, con que peinade lo pelo. Con a erviña do monte, con a erviña do monte que lle chaman tromentelo. Facían horas, traballaban o marrajo e pola semana facían o cotío. Cociñar, lavar a roupa, lavar a lousa, coidar os fillos e traballar na veiga. Chegar cansas, moi cansas, á noite. A lavar a roupiña de noite, a onde está o pabellón hoxe, que por alí pasa un río. Cada vez que sentíamos un arrubido, xa pensábamos que era alguén que nos viña a atacar. Íbamos ao río, el traía un farolín pa alumbrar. Eu lavaba, que casi era roupiña menuda toda de pequenas. Non había agua na casa, non había nada. Cando viñan os barcos do mar con sardiña, chamaban para a xente pa ir a traballar, e pitaba unha pitada, Cangas e Balea. Dúas pitadas, Cangas, Balea, Darbo. E tres pitadas era pa todo o personal. Cangas, Balea, Darbo, Aldán, Coiro. Parecíamos gavotas a entrar na fábrica pa ir a cortar o peixe. E a que máis e a que menos todo o mundo corría pa coller os mellores puestos, pa coller os mellores sitios, pa cortar. Se estás ao primeiro, cortas máis. Se estás ao final, cortas menos porque non che chega peixe. A primeira bicicleta que veu pa Masó tuvena eu. Me comprou meu pai, valeume daquela 3000 pesetas. Xuntouna el pouquiño a pouco, e comprouma porque traballaba moito e non quería que fora correndo, que chegaba coa lenguiña de fora cando chegaba á fábrica a picar o cartón. E como iba con miña nai á veiga, a cavar no millo, a rejar, moitas veces, o día do meu santo sempre nos tocaba agua. Eu levantábame ás 3 da mañá, iba con ela a rejar, pitaba só coro pa fábrica a correr. Entón meu pai despois deuse conta e comproume unha bicicletiña, e iba na bicicleta. E ao chegar a Cervera vin un tombo por medio día que a comprou, esparreime, rasquei todas as perniñas, toda a cara, pero eu fui pa traballar igual. Na fábrica existía un dispensario médico onde se atendían urxencias. O practicante limpioume a cara, botoume crome, que daquela non había betadine, e fun pa traballar co mandilonciño, as perniñas todas rascadas, e pois cando pitou a fábrica ás 2:30, fun pa casa na bicicleta outra vez. Nas fábricas, tanto en Bueu como en Cangas, había unha clínica de urxencia atendida por un técnico sanitario que, bueno, a función era pequenas curas, pequenos accidentes, pequenas tal, ou personas que ao mellor tiñan que inyectarse dunha maneira periódica, entonces a unha determinada hora deixaban o traballo e viñan a inyectarse. Ademais destos asistentes técnicos sanitarios titulados, había un médico titular que facía unhas visitas periódicas e, sobre todo, facía os análisis clínicos. El, todos os anos, todo o personal da fábrica estaba obligado a pasar unha revisión médica. Veu a cousa de facer os análisis máis ou menos, sabes? Os análisis, e nós, claro, non sabíamos nada, nin como era, nin como non era. Viñan as de Aldán, tiñamos mantelós, desnudábamos todas alí dentro, pa facer, non sabíamos, en Couriño alí todas esperando pa facer o análisis. Nada máis que era tapar ese poquiño con mandilón e todo farrapeiro, vai. Pa facer o análisis de sangre. Sabedes que facer o co tío, traballar fóra da casa, ao mesmo tempo consumíalle todas as horas do día. Logo viñan os fillos. E como non lle podían sacar máis horas á xornada, a empresa decidiu crear unha gardería para atender os fillos e fillas destas traballadoras. O artículo 30, o 36 do Regulamento de Réximen Interior do ano 39 di: guardería. Es propósito de la empresa, teniendo en cuenta el alto porcentaje de mano de obra femenina, la instalación de guarderías infantiles que permitan a las madres dedicarse con tranquilidad a su trabajo sin zozobra del posible abandono de sus hijos. A guardería púxose en marcha en Masó 15 anos máis tarde, no ano 1955. E efectivamente foi unha... Alí os rapaces, con cargo ao presuposto de Masó, por supuesto, eran atendidos, alimentados, cuidados, estaban atendidos por personal especializado e semanalmente viña un pediatra para revisar a situación dos rapaces. Mira, Rubén, aquí era a guardería donde traía a túa nai a Nando e a Pili. Deixabámolos pola mañán, viñan desde o 0 hasta os 4 anos. E traíámolos pola mañán, collíamolos á noite, aquí comían, aquí dormían, merendaban, había un pediatra un día a semana, os que lle daban a teta tiñan a media hora o tempo que necesitaran para eso, estaban moi contentos. Cando cumprían os 4 anos marchaban tristes pa casa, que lle gustaba estar. Aqueles que estaban en edad de lactancia, a nai dispuña de un tempo para ir a darlle de mamar ao neno ou a nena. Con esta medida Masó adiántase 20 anos a lei de relacións laborais. A ver, eu das miñas vivencias da gardería non me lembro de ningunha. De ningunha. Teño moitos recordos de falar delo na casa moitísimas veces. O que si me acordo, e coñezo e aínda a día de hoxe me saluda, é unha das nosas cuidadoras, María Dolores. María Dolores. Acórdome, os primeiros recordos que teño de que nos bicaba pola rúa cando a atopábamos, pero que non recordo nada máis. Sei que se fala moitas veces na casa que era moi cómodo traernos, deixarnos aí e recollernos despois, pero vivencias dentro da gardería, ningunha. Que dices con tu abuela? Cando os rapaces alcanzaban a idade escolar, deixaban a gardería e viñan á escola. Pois a escola de Masó empezou creo que no 50 e pouco, 53, 54 aproximadamente, e se facían as clases, eran xuntas, nenos e nenos, no ático do hotel. Entón despois trouxeron un profesor, a profesora era doña Sagrario, o profesor don Paco, e separaron, arriba no ático, separaron nenos e nenas. Logo se pasou ao baixo do hotel, donde era o bar, e supoño que serían uns salóns ou uns comedores ou así, e aí se seguiron facendo as clases, nenas a un lado e nenos a outro. Se tiña un só libro, unha pizarra, cun pizarrín de manteca ou de pizarra tamén, e despois tiñamos uns pupitres moi antiguos que se tiña o tinteriño e a pluma, e aí hasta pois cuarto de primaria, que despois foi xa cando se abriu o San Roque. E a compra, facer a compra. Nestes edificios tiñan un economato, éralles máis barato que as outras tendas. No economato había de todo, o que pode haber nunha tienda. Xabón, paños, de todo, de todo, de todo o que pode haber nunha tienda. De todo. Entonces moitas latas salían truchadas porque tamén por os golpes que levaban as latas. E truchábase un pouquiño, no? Entonces esas latas se iban ao economato e vendíannas máis baratas. E nosotros íamos a comprar. Masó dispón un equipo de cociñas nas fábricas para que o persoal que era de lonxe e que non tiñan tempo a ir a comer á súa casa, pois trouxera algunha comida, poder quentala alí, ou ben, cousas sinxelas, mandalas facer alí directamente nestas cociñas. Si antes vivías ben, agora vives mellor, comendo un plato de rancho no comedor de Masó, no comedor de Masó, no comedor de Masó. Si antes vivías ben, agora vives mellor. Comíamos alí, había unhas cociñeiras que unha estaba pa facer o rancho, que era donde a multitud da xente toda comía do rancho. E había xente un poquinho máis delicada que podía traer da casa, traía o peixe pa que lle fixeran alí, deixaban a notiña, e facían e deixaban así, os encargados e todo iso, sabes? E tiñamos o plato, ela collía a cuchara, botábacha no plato, e a veces casi pasábas mal, porque dáballe un varexiño ao plato e así ao redor, e como o rancho tamén xa era soltiño, que non era espeso, espeso, enchía o plato e non levamos nada dentro. Iba todo variado así pos lados. A cociñeira que temos dálle un varexiño ao prato para que parezca moito, porque dicen que é barato, porque dicen que é barato, porque dicen que é barato. A cociñeira que temos dálle un varexiño ao prato. Outro paso importante, para min o máis importante na prestación de servicios sociais que dou Masó, foi poñer a disposición do seu persoal unha asistente social. A primeira asistente social que hubo en Galicia. E eu dicía, eu, mas todas, mal esta muller que vén aquí. Entrou alí como inspectora a mirar a outros sitios, e pa cá, pa lá. Me explico, pero pasou así o tempo, pasou o tempo, e cando nos dixeron que era. Que viña da asistente social. E empezamos xa a preguntar unhas outras o que quería dicir iso, daquela non foi unha das primeiras novedades que Masó tamén truxo que era pa mirar a xente que estaba enferma, pa calquera problema que houbera na empresa que lle dixéramos a ela, pa poder solucionalo e todo iso, non sabes? E fomos cando dixemos a señorita Soto, que foi unha muller que bastante axudou a enfermos e todo, eh? Bueno, un pouco a miña historia, pois é a historia de moitas dúcias de rapaces e rapazas de Cangas que nun momento determinado, falamos de finais dos anos 60, 70, non tiñamos posibilidades de estudar máis aló da escola unitaria de cada aldea, non? Con moitos de nós, pois procurounos becas, procurou axudas, moveu papeleo, que era cousa que as nosas nais evidentemente non podían facer, para conseguir que puidéramos seguir estudando, non? Si hoxe eu son mestre, pois gran parte da responsabilidade, dito así, era a señorita, non? Dende a playa da Congorxa hasta a playa de Rodeira xa non se pode bañar ningunha moza solteira, porque a flor dos madrileños escapan a todo trote, que se poden infectar coa grasa do cachalote. Antes que estaban os moros, a cousa iba mellor, ahora están os de Nerga, non se para co fedor. Este ano xa das bolas xa non van a ser. Hola, que se te acabe, ya tenemos que Hola. ¿Qué tal? ¿Qué tal estáis? Bien. Bienvenidos. ¿Cómo están ustedes? Bien. E vós que facedes aquí? Estivemos pola de Masó. Non entrastes adentro? Non. É unha pena, eh? Moito vos fixeron traballar, mi má, só vivíades para o traballo. Que remedio tiñamos de traballar? Se non traballábamos non había comida. Sabíamos que tiñamos pan na mesa pa comer. Vale? Non é como ahora que... Non olvidar nunca Salgueirón, oídes, filliños? Que morra na memoria nosa. Era. Na fábrica de Masó estou deixándome a vida, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. De tanto empacar anchoa, traio as mansiñas perdidas, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. E cando pasa Manuel e nos encontra charlando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu. El ponse moi colorado, leva unha hora chillando, mira, mira Maruxiña, mira, mira como veño eu.